compromiso, que marca un rumbo, que está dando tamén unha mensaxe, non? Unha mensaxe de maneira moi particular, creo eu, a xente máis nova. Está indicando que un poeta é un individuo que puido ser alguén que viviu no noso tempo, por suposto, non alguén que viviu noutros séculos. Hai poetas agora entre nós. Entón, o que se nos está dicindo é que este tipo de poesía que convén ler no día de hoxe, porque nos di cousas sobre o que é a vida, sobre a cultura, sobre o que é o noso país, sobre o que é Europa como cultura, como marco no que nos desenvolvemos a nosa intervención pública, a nosa vida privada. E entón, o importante é que se está indicando pois que non fai falta nacer antes da Guerra Civil para ter un Día das Letras Galegas. Mais vendo que se trata de poñer diante dos ollos estes poemas, que ademais son poemas que eu estou absolutamente seguro que van ser percibidos case de maneira inmediata polos rapaces máis novos, polos rapaces sobre todo a partir, digamos, de 15 anos. Non só en termos biográficos, non só en termos experienciais ou vivenciais do que foi a vida de Lois Pereiro, trágica, digamos, a partir do momento que contrae a primeira das súas enfermidades, non? O importante é ser capaces de abrir cartografías, de non limitarse a unha única cartografía, que non explicar isto desde a vida, non explicarlo desde a enfermidade, desde a morte, aínda que son conceptos que están permanentemente na súa produción. Explicarlo tamén, por suposto, desde a vitalidade, que é unha palabra tamén moi importante a propósito de Lois Pereiro, desde a amizade, desde as redes de compromisos que se van establecendo, colaborando en revistas, colaborando en proxectos, traballando para grupos de música. Evidentemente isto é bastante doado, imos empregar esa expresión de explicar aos novos, non? Alguén que é letrista de grupos de rock ou de pop rock, en fin, é moi atractivo. Alguén que fai guións para a produción audiovisual é atractivo. Entón, eu creo que iso é unha tarefa relativamente doada. O máis complicado é, como sempre, en literatura, non limitar. Pero, eu creo, hai que tratalo con naturalidade, coa propia naturalidade que fai Pereiro cando titula o seu libro Poesía de Enfermidade, non? Poesía de Amor e Enfermidade, pero Poesía de Enfermidade. A súa poesía está moi asentada na experiencia da dor, ás veces da angustia, ás veces da aceptación e do coñecemento que dá a saber que un está aproximándose día a día ao final. Ese é o tema moitas veces da súa poesía, polo tanto non hai que esquivalo. Para explicar a poesía poética de fondo de Pereiro, eu creo que é case ineludível manexar ese tipo de elementos un pouco paradoxais, non? O oxímoro, non? É dicir, é alguén que é simultaneamente isto e o contrario, en certa medida. Entón, sí que lle vai ben, non? Porque é obvio que nel hai a sensibilidade, hai o interese pola experiencia estética da vida, pola percepción da música, das cores, por unha comprensión moi interesante da vida urbana, da vida nocturna, da vida suburbial, deses ámbitos nos que tardou bastante en entrar a poesía, o cinema, a pintura. Entra sempre con ese nervo, non? Con esa potencia extraordinaria, con esa capacidade para utilizar sintaxes, linguaxes, léxicos inhabituais. Entón, claro, falar, como ele fala en algúns poemas, de xardins, e non vincular a noción de xardín a idea de flor, ou a idea de natureza, senón a idea de industria, pois isto ten unha pegada extraordinaria. E aí está a sensibilidade ao largo. Reler a Pereiro a luz da celebración do Día das Letras Galegas é obvio que redimensiona completamente a súa obra, non? No noso país ese é o fenómeno de canonización, o elemento de canonización máximo.
Polo tanto, eu creo que xa Pereiro lle din que el sería Día das Letras Galegas de 2011, evidentemente non o creería. Sobre todo o que non creería é todos os discursos que se van escoitar a propósito da súa poesía e da súa poética en boca, na voz, na sensibilidade de persoas que nunca leerían a Pereiro, non? Eu creo que sí que ten algo de malditismo a súa figura e que tamén a súa poesía explora ese ámbito do malditismo, pero unha vez máis non quero reducir a súa poética e a súa produción e a súa obra a esa etiqueta. Non creo que un poeta como Lois Pereiro estivese especialmente preocupado pola dimensión social do recoñecemento, pero eu creo que sí era moi consciente da dimensión artística fundamental de ruptura, o reto que hai detrás da súa poesía no ámbito da cultura galega. Iso para min é clarísimo que sí.